tal, señoras e señores? Son as 6:39 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Hoxe un pelín máis tarde, pero aquí estamos cociñando para todos vós que estades na casa. E que sei que hai algún que aínda non nos sigue nas redes sociais. Pois mal asunto, moi mal feito, porque mañán é o Día de Galicia, o Día da Patria, o Apóstola, non nos seguistes aínda nas redes sociais. Moi mal. Tenos que seguir, @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Hoxe estou... Ben, dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor. Xulia e Merche, un aplauso para eles. Pero todo o mundo sabe que dixen maravillosos por Merche. Claro. Eu polo menos sabía, Ti polo menos sabíalo, non? Merche, ti tiñalo claro, non? Non te estaba escoitando, perdón. Ah, xenial. Non estabas ao que tiñas que estar. Ela entra cando a chaman e xa está. Bueno, que tal a fin de semana? Moi ben. Sí? Sí. Foi boa? Moi activa, sí. Activa? E a de Merche Rodal? Hotel cheo, traballando un montón, pero moi contenta. Non queremos saber dos teus cartos, Merche. Non Non estou falando de cartos. Non queremos saber falando de do cartos. traballo nin da facturación que faz. Non nos interesa. Invítanos ao teu local, eso é o que queremos. E a xente da casa quere cociñar, así que a ver que Cando nos trae. queirades. A ver que nos trae. Margarita de Santiago. Chámome Margarita e son de Santiago. Teño vos unhos netos, que vos son uns lambós. Encanta que todo o que leve azucre. Eu fago unha torta de Santiago que lles gusta moito, pero gustaríame darlle un toque diferente. A ver se os vosos cociñeiros ya poden dar. Primeiro, precalento o forno a 180 grados. Nun bol poño a reladura do limón, a canela e a améndoa. E noutro poño os 4 ovos e malo azucre. Bato todo moi batidiño e engádolle a améndoa. Poño todo nun molde untado con manteiga e meto no forno 30 minutos máis ou menos. Logo sacoa e fago unha cruz de Santiago, pólvolle un pouquiño de azúcar glas. Acábase nun momento. Espero que vos guste a receta. Bueno, Margarita, que nos trouxo a torta destacada de Galicia. Ademais, aproveitando que mañán É o Día de Galicia, é o día de... claro, é o Día da Patria, é o noso día, pois eu creo que podemos facer torta de Santiago, porque queda ben. Non? Pois sí. Cal cruz do Apóstolo, a cruz de Santiago, moi ben. Eu creo que... non. Eu tamén creo. Ben a colación, como di a xente, Home, ben a claro. colación. Santiago, Ligeiriño, a Santiago vou camiñando como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago, ligeiriño, a Santiago, camiñando. Por certo, a todo isto. É normal. Por certo, que estaba moi motivado. Hoxe son os favos do Apóstolo, que os vai dar esta santa casa, vai nos dar a Televisión de Galicia, así que vos quero... Ás 12, non? Se non estades... 11:30 creo que son. 11:30. Se non estades... Se non podedes ir, quero vos conectados á televisión. Home, por Feito. suposto. Os dous. Feito. Vale, ben. Vale. Veña, Xulio O Mato. tema. Xulio Mato, que Bueno, vas facer? eu teño unha espiña clavada desde o ano pasado por estas datas. Que intentei facer un pasteliño cun interior líquido de torta de Santiago, Xa. que era un culán, e non me saeu. Entón vou Xa. intentar de segundas. No, espera. Eu acórdome dese momento. Eu tamén. Pero igual os da casa non, entón vamos yo poñer. Ai, sí? Sí, vamos a Pois poñer os da dentro- casa. Dentro o vídeo, vaya por Dios. Para ver ese momento, Mira. Atención, Atención a Xulio. Pasteliño. Pasteliños de torta de Santiago de Xulio cun interior líquido cremoso. Cañata, que estou moi nervioso. Están listos, estás nervioso? Sí, a ver o Por que qué? sale. Porque non sei o que vai salir de aquí. Ah, vale, pois espera, isto vou Tes sacar a- isto de aquí, si queres que si, oiches, que si hai unha desgracia quero velo. A ver, espera, vamos sacar isto de aquí, que se vexa ben aí. Atención, ai! Oh, espera, dalle a volta. Fracaso absoluto. No. Bueno, una. Foi un fracaso absoluto, Qué cando malvado. fixo don Xulio Mato, entón hoxe Bueno, queres, pois a ver se non hai outro. hoxe Fracaso. queres resarcirte, non? Vou intentar. Mellor que o diga así, non vamos a adiantar acontecementos. Non vamos a vir arriba e despois se non... E Merche Rodal... Merche Rodal vai facer unha torta de Santiago con base. Un pouquiño diferente da que fai Margarita, porque ela non lle pon base. Ah? E despois adornamos con algo que lle guste aos nenos. Con marmelada ou un pouquiño de chocolate. Ti estabas nese programa, acordas? Creo que sí, vin aí algunha imaxe. Claro. Éramos moito máis novos, Éramos moito máis novos e máis inexpertos por lo que parece, porque creo que Merche Rodal tamén tivo algún que outro problema nese programa, ímolo De ver. verdad? Aquí. Pois sí, Mires. gracias, Merchi. Ao revés. Oh, es que vos Ao revés, a torta. É verdade. Sei se te tiñas mal día. Bueno, tedes que acelerar porque se nos acaba o programa. Proba aí. Proba. No, no, Deixalle así, isto que saliu así. Que desastre, de verdade. É que son humanos.
Son cousas do directo. Son cousas do directo, son cousas que pasan. Superhumanos. Superhumanos os dous. Bueno, pois imos intentar mellorar receitas que non saíron tan ben no Voltas co Prato e mañán é o Día da Patria, así que facemos torta de Santiago. No Voltas co Prato hoxe quedamos con Merchi Rodal. Veña, imos aló. A ver, Merchi. Na torta de Santiago pode ou non pode levar Sabes base. que pode pasar na torta de Santiago? Dime. Que che salga ben ou que che parta. O que che dé a volta. Tamén. Sí. Bueno, Tamén. leva manteiga, vamos a facer unha base de masa quebrada. Vale. Fariña, 200 gramos, Moi ben. azúcar moído, Ajá. 50 creo que son, Vale. e 75 de manteiga. Vale, 250 e 75. Sí. Mesturamos coas mans e despois engadimos o ovo, que é simplemente para pasar destas areas que estamos formando Vale. a unha masa. Entón, o tema é o seguinte, 200 gramos de fariña, 50 de azúcar moído e 75 de manteiga. Sí. Manteiga, como sempre, temperada para poder Sí, traballar está con ela. blandiña. E con iso vas facer unha masa crevada. Sí, Entendeu? que vai a ser a base da torta de Santiago. Perfecto. Que maravilla. Que maravilla. Tamén temos que poñer un poquinho de raladura de limón e un pouquiño de sal. Non iba a estar ti sin aromatizar algo, non? Claro. Non iba a ser un momento de darti sin aromatizar, claro. Pero ahora nada, facer areiñas, ves? Sí. No, además vexo que faz así cos dedos, non? Sí, non, ves, non, así. non machucas, non metes No. toda a mão, simplemente vas facendo así cos dedos. Así. Pouco a pouco. Así. Vale. Hasta que este a manteiga ben... O sea, hasta que parece realmente unhas areas. Aquí por ahora todavía hai bloques gordos de manteiga, non queremos isto. Pero escoita, nós, sabes Dime. que o noso programa ten un tempo determinado. Sí, É sabou. dicir, ten un inicio, un no e un desenlace. Entón, hai que chegar ao desenlace. Sí, mira, xa lle puxen a velocidade, sabes? Vale, a puxen vale. super velocidade, xa está, vale? Queres que te deixe aquí ou vas rematar antes de que marche xunto a Mira. Xulio? Ah, vale. Nada, xa está, veña. Vai botar un ovo. O ovo, Aí está. xa lle Ovo. botarei a manteiga, o sea, a reladura de limón saberei despois de botarlla. Sí, o queres que lle boteu? Ai, sería ideal. Queres que lle relexe? Non estaba, o sea, quería pedirche, pero non me Ven. atrevía, veña. Veña, va. Vou traballar, Así, como É que queres. así, Ostras, sí. cañotas. Ostras, cañotas. Esto Ti dime canta, dentro dun ano... a Sabes ver que se me gusta está grabado aromatizar tamén. ben. Carjarlle, non? Darlle, sí. Vamos a carjar, non vai a ser que non lle Non aromatice. reles moito a parte branca, Cañota. solo a Ese amarela. intento. Ese intento, mira, Está mira. perfecto, fanos moi ben. Mira que maneira de aromatizar, mira. Ah, mira. Yo aromatizo moitísimo, Buah, que pasada. Un pouquiño de limón, venlle sempre moi ben as bases. E agora podemos sacar o cai por aquí, Sí? non? Mira como sei xa eu. Bueno, Isto é un equipazo, eh? sí. Sí. Sí, eu creo que xe vas gañar porque che Comeu Moi ben, permiso. temos a Comeu masa xa permiso, prácticamente lista. Non Dime. precisas nada máis, non? Non preciso nada máis, simplemente xuntalo e xa está, ves que xa pasou Xa- de areas a realmente xa parece como unha masa. bloquiños, sí, xa parece unha masa. Bueno, pois deixamos a Merchi Rodal coa súa masa crevada, marchamos con Xulio, que vai intentar reeditar o seu culant fracaso absoluto. Veña. Pois... Bueno, Xa pensei que non tiña que vir ao programa. home, se o vas facer Xa se como acaba a... aí. No, se o vas facer como a última vez, era mellor que non viñeras. Bueno, mira, estou tostando un poquinho a fariña de amêndoa, vale? Vale. Estou tostando, voulle dar como se lle dáramos 2 tonos. Vale. Simplemente, vale? Non, que non toste demais, pero por qué? Para conseguir isto, achégate un pouco, mira como recende. Ves como recende Sí. moito máis que a fariña... Non sei, cando ti a fariña de amêndoa, cando a pasas un pouco pola tixola, Lo tostas. solta aceitiño, non? No, e aromas. a parte, Claro. Buah, pero aumenta en moitísimo. sabor en aroma. Moitísimo, sí. Bueno, mira, Nótase, aquí, nótase. entón vamos a apagar xa temos un poquinho salteada. Ves como colle algúns tonos por aquí? Sí. Igual non se percibe na casa, pero sí que colle Sí, vaise principio de torrando un agrado. pouquillo. Igual na casa non se ve tanto, pero pese que está torrando un Bueno, pouquillo eu máis. aquí no plató. como non é tan amigo meu, xa lle relei un poquinho de limón aquí. Bueno, Vale? que me dis? E Por teño iso vas perder, por non 4 guardar comigo. ovos e un poquinho de limón relado. Vale, Aquí teño 115 gramos de azúcar, normal, sin moer. vale. Vale. E aquí 215 de fariña de amêndoa, que lle vamos a Perfecto. incorporar aquí. Vale. Entón, isto normalmente faríase cunha varilla, pero eu, para conseguir o que quero, voulle meter a batidora e vou triturar todo. Vale. Para conseguir o que quero ou para non traballar? Para conseguir o que quero que me quede unha textura un pouco máis fina. Hombre. Ah, vale. Eu Vale. son traballador, Vale. Se cree el ladrón... Volle recordar á xente da casa que nos pode chamar 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Estamos a luns e temos 100 euros en xogo. 50 dunha vez. E 50 doutra. Que ben o sabe. Buah. Está
enseñadísimo, está moi aprendido o rapaz. Eu creo que... Porque me fijo moito. Fijaste en mí? Sí. E que tal? Admírote. Admírasme. Pero para ben ou para mal? Menos cando bailas, despois admírote. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe que veña, por favor, Margarita de Santiago. Un aplauso para ela. Hola, Margarita. Hola. Que tal, como estás? Ben, vamos tirando. Bueno, claro, é que sendo Margarita de Santiago non podías traer outra cousa que non fose torta de Santiago ou grelos de Santiago, algo así tiña que ser, non? Tería que ser, pero mellor a torta, non? Sí, eu son moito dos doces, Eu son moito de sobremesa. Ademais, ten que quedar para mañán, a sobremesa xa para mañán para o día do apóstolo. Hombre, Claro. na miña casa non duran, Na tua casa non dura. Sodes moito comer doces, entón? Os netos, sobre todo, son moi lambos. Xa, eso pasa, aos netos vai pasar. Vamos ver o que está facendo Merche, veña, arrímate aquí comigo. A ver. Bos días, Margarita. Vou facer... Bueno, bos días, son as 7 da tarde casi, pero bueno, bos días, Margarita. Vou facer unha torta de Santiago, pero voulle poñer base. Entón, fixen unha masa quebrada con manteiga, azúcar e fariña. En lugar de facela no molde grande, vou facer moldes pequeniños. Entón, estiramos e tiveramos máis tempo, deixaríamos a refriar na neveira e que a masa descansara un pouquiño. Pero como aquí este señor díxome que tempo non temos moito, e que espabile, despois de 275 programas tamén era ben que soubeses a duración do programa, Merche. Vale. Quero dicir, como detalle. Vale, temos aquí agora as bases. Que poderíamos facer? Aquí poderíamos poñerlle, antes do amoado que llevamos facer, o amoado normal da torta de Santiago, poderíamos poñer un poquinho de chocolate aquí. Que tamén quedaría moi ben. Ou marmelada que nos guste. E canto máis larpeiro é algo, mellor, non? Estamos pensando en nenos. Quer Sabes, dicir- si queres que un neno coma algo, botalle chocolate. Claro. Ou eu, a mí tamén me pasa, non son os cativos, que... Entón, facemos así. Estou facendo as tartaletas en moldes miniatura. poñendo en Son como mini miniatura. tortas de Santiago, non? Podíamos facelo nun molde grande, sería o mesmo. Eso, ves que tampouco é demasiado complicado. Sería mellor que estivera frío un pouco da neveira, pero No, se pero temos é un que pouco de a cuidado... masa quedouche para facela aquí en 5 minutos, que foi no que o fixo. Sí. Desde que empezamos o programa, quedoulle maravilloso. E queda moi rico, Moi ben. As masas quebradas, estas masas que levan manteiga son moi ricas para as Moi doces. ben, moi ben. Para. Margarita, apetece ir ver o que fai Xulio? Tamén, claro. Sí, por supuesto. Imos palo. A ver, arrímate aí a Xulio, Hola, que tal? porque a última Benvida. vez... A última vez non me saleu. No. Entón, vamos a ver se desta vai. Mira, eu fixen a base da torta dunha maneira tradicional, que leva un poquinho de fariña, leva un poquinho de améndoa, azúcar e regadura de limón, vale? E aquí teño parte desta mestura e vou engadir un poquinho de nata para que? Para ter unha mezcla un poquinho máis lixeira, porque isto vou no conxelar e vai ser o corazón do meu culán para que despois quede un poquinho máis fluido. Se sale. E se non sale, pois será un bizcochiño. Bueno. Vou no facer aquí nestes moldes. Xa teño con papel para evitar o problema do ano pasado que non desmoldou. Claro. Entón, a ver se desta vez vai. Margarita, nótate moi calada, pero non sei se é porque estás atenta, porque estás abraiada, porque tes medo do que poida pasar. No, medo no, porque eles son profesionales e saben o que fan, non? Bueno, Pero, hai días, bueno, Margarita. siempre se vai aprendendo. hai días, acabamos de poñer un vídeo na que alían bastante, pero bueno, Sí. quero dicir, hai días para todo, Bueno, mira, isto vou no conxelar. Vale. Entón vai ser o vou no conxelar que, bueno, teño aí unha pequena trampa que xa te enseño despois. Sí, porque eu conxelador hoxe aquí non vexo, No, pero bueno. Vai ser un pouco de maxia televisiva. Levalle un par de horas conxelar. Vai ser un pouco de maxia televisiva. Levalle un par de horiñas conxelar, entón vamos facer esa trampiña, vale? Moi ben. Pois, Margarita, chegou un momento no que che teño que preguntar, despois do que che contaron, porque son dúas receitas distintas as dúas ao final, cal das dúas crees ti que merece estar mañán na mesa da tua casa na día do Apóstolo Santiago? Eso xa é moi difícil. Eu creo que as dúas, Xa, pero casi me decanto pola máis tradicional. decantaste pola tradicional, pola de Merche? Sí. Con chocolate ou sin chocolate? Pois co chocolate. Ai, xa non é Pois tan creo que non temos chocolate, pero bueno, non pasa nada. Para as próximas intentaremoslo. Margarita, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Gracias. Un aplauso para Margarita, que está con nosco hoxe. Ven de Santiago de Compostela, mañana é o seu día. E de todos os galegos e galegas. Ai, as amendoas son as protagonistas desta torta. Unha xoia culinaria de primeiro nivel. Aquí, en Galicia, temos algunhas amendoeiras, seguramente por influencia mozárabe. E dende sempre, o seu froito gozou de gran popularidade nas lambetadas. Ter
non ten tempada específica, pero en moitos casos imaxinámola vencellada ás festas do Nadal. Turróns, mazapáns, manteigados ou guirlaches existen grazas ás améndoas. Así que mirades se son importantes. Hoxe, ademais, empregámola como ingrediente principal das nosas tortas de Santiago, que, ollo, son unha versión libre da que establece a indicación xeográfica protegida. Cociñades, se podedes, unhas ou outras, e se non, ide por Santiago nestes días que son as festas do Apóstolo. De todos os xeitos, se hai algún problema, onde van quedar? En @voltascoprato. Sempre van estar penduradas aí para que as podades coller todos os días do ano, cando que irades. Estáme chamando, creo que Dona Merchi Rodal, creo que me quere contar algo. Vamos con ela. Claro, porque estou facendo a A ver amado que que fas. quería que viñeras ver. 4 ovos, 200 gramos de Isto é o azúcar. amoado. O amoado. Esta é Vale. a tarta de Santiago, Vale. o amoado da torta de Santiago. Vale. Tal cual como manda o Diario Oficial de Galicia. Vale, así. perfecto, perfecto. O sea, nós entramos agora no DOGA, E tal cual. vale, tal como manda o DOGA galego das tartas de Santiago. 4 ovos, Ai, 200 ai, xipé. gramos de azúcar, un pouquiño de reladura de limón, isto é opcional, e un pouquiño de canela tamén é opcional. Entón xa non vamos pola IXP. No, pon que eso é Sí. opcional. Ah, pon Sí, que é sí, opcional. sí, sí, sí. Ah, vale, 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 vale. e batemos. Vale. Cando estea ben batido e colla un pouco de volume, engadímolle os 300 gramos de fariña de amêndoa. Leva moitísimo a fariña de amêndoa, non? Sí, Claro. solo leva fariña de amêndoa, non leva fariña normal. Claro, por eso ten ese sabor a amêndoa tamén, claro. Claro. É así, é así. Creo que podemos repartir cartiños, Merchi, se Veña, che parece. dalle, sí, claro. Sabes cal é a cámara que tes que falar? A Ou non? que... A ver, esa! A esa, vale, pois veña, imos alá. Quen fai torta de Santiago hoxe? Eu, Merchi Rodal. Ah, vale. Quen fai torta de Santiago? Eu, Merchi Rodal. 664-483419, chamade porque temos 50 euriños en xogo. Quen fai torta de Santiago? Merchi Eu. Rodal. E Xulio fai outra cousa. Vamos con isto. Veña. A Santiago voy. Que fago culán? A Santiago voy caminando como un peregrino Por el camino. Bueno, peregrino. de la ilusión. Vamos a ver. A Santiago voy Atende, peregrino. caminino. A ver se había tele de quitar o parvo, Isto é o Ves? conxelado. Isto é o que queda conxelado, vale? Vale, Queda como un vale. xeado. De feito, Queda podelo como un probar. xeado, sí, sí. Podelo probar que é un xeado. A ver. Está guai, Claro, e aquí temos, mira, unha culleradiña. Está riquísimo. Claro, é Oh, que un rico xeado está. de amêndoa, claro. Mira, e agora metémoslle Sabe como a torta. a nosa noz Claro. conxelada. Que rico. Claro, ten que saber a torta de Santiago Cañotas, non? Que rico. No, está moi rico, Mira, Xulio. le poñemos eso na base e cubrimos Co resto co do resto amado que do fixeches. amado, e isto iría así ao forno. Claro, este é o truco, o sea, quero dicir, se fas un culán de chocolate, o truco é igual. Non, Igual, para que eso o é. centro Hai que quede conxelar líquido, o centro, eso hai que é. conxelalo Hai que conxelalo previamente. previamente. Vale, vale. Entón, que facemos? Metémolo. Como é unha sobremesa que non ten que callar de todo por dentro, simplemente queremos que teña Sí. unha coraza, por decir unha maneira, vámoslo poñer a unha temperatura moi alta, que son 250 graus, durante 8 minutitos. 8 O sea, ou 9 minutos. Moito gas, Moito gas, pouco tempo. Eso é. Moi ben, Para que vale. nos calle fora e dentro nos quede Esperemos, fluido. esperemos. fluido. Xa vedes que el non se... queimas tú, queimas. O problema do, queimas, do ano pasado foi o desmoldado. Xa. A ver se Entón, hoxe este ano, desmolda ben. vamos a ver. Eu tomei unhas precaucións para ver se sirven para algo. 200 cantos, dixetes, 200? Entre 8 e 10 minutos, Pero dependendo canto, do forno. 250 graus. 250 graus, 8-10 minutos, vale, a ver se... Entón, a min de neno, a torta de Santiago, como a todos os nenos, cando víamos o Samson na casa, Ajá. gustaba comer a torta de Santiago cando mollaban No Samson. No Samson. Vale. Entón, voulle facer unha salsiña para acompañala de Samson e vainilla. Que te parece? Entón, moi sinxelo. Mira, Pareceme unha maravilla, parece che ben, verdad? Pareceme Mira. unha maravilla, sí. Entonces, un poquinho de nata. Vale. Non llevamos a botar azúcar, porque despois vamos a botar un poquinho de azúcar Sí. espolvoreado, vale? Vainilla Ah, leva vainilla tamén, claro. e un poquinho de Samson. E agora E isto iso vamos todo lle que dar, vas facer é vamos lle dar tralla, polo a tope, non? poñémolo a tope e que nos espese un pouquiño e xa temos unha salsiña de vainilla O sea, así e de... Samson. Así de... Como Sí, as simplemente teles. que freme un pouquiño para que evapore, para que Samsung evapore como o as alcohol. teles, non? Samson como as teles. Veña, marcho con Merchi, porque Merchi temos que repartir cartos, muller. Veña. Entende? Hai que Mira. repartir cartiños e non vamos estar todos os días aquí. Xa lle puse un amoado. Sí. Quer Veña, que fale coa xente? No, Sí. primeiro dalle, sí, claro, dalle. Concha de Pontevedra, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. A ver, tes algo pensado para mañán, para o día festivo ou aínda non? Pois ainda non, bueno, aquí en Pontevedra tamén temos festas, Ah, En estades- Santiaguiño do Burto. Estades en Burgo. festas tamén en Pontevedra?
y luego... Ah, pero que festas Claro son? que sí. Dime que festas son. Santiaguiño do Burgo. Ah, mima, vale. O sea, Pues que esta- celebrádela E antes tamén... de nada, cañotas, Dime. antes de que gane o perde os cartos, Sí. teño que mandar un saludo a Begondo, que creo que ti eres de moi cerca de ali. Bueno, son de Arzúa, que empeza por A tamén, pero... Tamén. pero bueno, pero mandámoslle un saúdo á xente de Abegondo que nos ve moita xente de ali tamén. Queres mandar Sí. a alguén, Sí. a alguén en particular? Bueno, teño un primo ali, Juan. Bueno, pues un saúdo para teu primo Juan, para a xente de Abegondo. Veña, vamos alá. Por 50 Veña, euros. vamos. Quen fai Veña. torta de Santiago no día de hoxe? Merchi. Por 50 euros que marchan para Pontevedra. Oye, pois... Moitas gracias, Merchi. E saúdos para Cangas tamén. Saúdos para Cangas. Grazas. Que eso está máis preto de Pontevedra ainda, Sí. Bueno, pois Estamos casi somos veciñas. Moitas gracias. Concha, un bico enorme, desfruta moito mañán do día festivo e da festa, vale? E igualmente, por favor. Veña, chao, hasta Para loguiño. todos que non os perdo. Chao, hasta loguiño. Chao. Un bico. Chao. Creo que queres ir ao Abresme forno, o non? forno, sí. Bueno, abresme o forno. Veña, esta é unha Abres o colaboración. forno si me dá a gana. Si non me dá a gana, non. A Veña. 180 grados estarán as tartaletiñas 20 minutos. Abaixo de todo está las poñendo, polo que Sí. vexo. Por qué? Para que se faga a parte de abaixo. Quero que se faga por abaixo, sí, que non queda... Vale. Son pequenas, levan unha base, 20 minutos. Se fora a torta Dixeches. enteira, 180 graus. 35 minutos. 180 grados. 180 graus, 20 minutos. Se fose a torta enteira, 35 minutos. fuera, sí. Aí. Aí, perdón. 35 minutos. Marcho con Xulio, vamos a deixar aquí que descanse. Traballou moitísimo esta muller. Veña, vamos con Xulio. Bueno, Ai. pues, mira, estou enfriando xa, botei Mima, pero como- unha poquinha salsa. Oh, que ben a recente isto. Claro, mira, van a probar. Oh, sí, por favor. A ver. Buah, por que me das tanto de probar hoxe? Porque estar moi flaco, cañón. Buah, está buenísimo. Claro, entón Oh. isto vai ser unha salsiña que buenísimo. vai acompañar. Isto para que este un poquinho máis fría. Vou subir máis alto que o apóstolo, eh? Sí. Despois de probar isto, eh? Pois cuidado ca caída, É Eh, por nada. que lle das? Dicías que lle das No, así, estou para- aireando un poquinho para que enfríe, porque como está quente... No, eso non está quente, eh? No, xa No, enfría no, un no, pouco. que va, Ah, que pues va. logo xa paro. No. Sabes que parece? A crema de whisky, Sí. que tamén nos gustaba Parece- cando éramos parece un pouco de rapaces. crema, sí, parece Sí. un pouco de crema, sí. Moi ben. Bueno, pois eu creo que tedes todo máis ou menos encaminhado, non? Sí, ahora faltanos ver o resultado, que sale de aí. Que che parece se soltamos a seguinte pregunta de concurso? Venga. Pero Te ten que ver conmigo? Ti sábela? No. Eu non sei tampouco. A ver, déxame pensar. No, tens que aviso pensar, por aí. pensa ali. Ali, pensa. Como se chama a miña receita? Como se chama a túa receita? Como se chama? Como se chama? Culán de tarta de Santiago. De tarta de Santiago. Como se chama a receita de Xulio? Culán de tarta de Santiago. 664-483419, chamade 50 euriños en xogo e imos falar con a nosa convidada. Vamos con Margarita de Santiago. Veña, arranco palo. A Santiago vos. Podes dar máis palmas, Margarita? Aí está. Por el peregrino, camino de la ilusión. Uy, que me cae. Ai. A Santiago Como estás? Ben, Estás ben? sí, ben. Bueno, a ver, vos facedes festa o 25 non na casa? Facedes comido? Sí, generalmente sí, sí. Porque nós, por exemplo, na miña parroquia en Santa María é o 15 de agosto. Bueno, pois pues, non sei, mañá. O 25. O 25. E hai que facer comida o día de Galicia, iso é espectacular, eh? O propio día, eh? Non hai día máis día. Os No. galegos que ese día. É o millor. É o mellor. E de menú así que tedes normalmente. Bueno, eu non acostumbro a poñer marisco. Non, Poño empanada, moi ben. despois poño pois, un pescado ou... Sí, generalmente un pescado. E despois unha carne carne. ou un polo. Iso é moi da nosa zona tamén, que eu creo que na nosa zona non tiramos tanto para o marisco, máis en Nadal, verdad? Claro que Nas sí. festas patronais tiramos máis a o empanado ou ensaladilla tamén se Sí, fai. sí. É certo, Sí, é ves? verdad. É que ao final Santiago e Arzúa están unidos. Están. Estamos. Bueno, pois en 2 minutiños chamareite, en 2 minutiños vais probar as dúas versións que están facendo. Muy Vale? bien, vale. Un aplauso para Margarita que está con nós con a volta co prato. Veña, vamos alá, vamos con Xulio Mato. Ai, que maior estou. Ai. Ese é o Estou meu perdido, forno, eh? cañotas. Ese é o meu Estou forno. perdido, eh? Estás Ese é o teu. perdido. Sí, para edad que tes, sí. Ese é o Este teu. é o meu, sí. Por que só a ovella para ti? Pois foi aleatorio, creo. Foi aleatorio. Alguén interpretou. Bueno, por veña, abre aí. Alguén interpretou que... Vamos ver que é o que sae Vamos daqui a de ver don que é o que Xulio sae Mato. daqui. Chegou o momento dos nervios, da tensión, non voltas co prato porque Xulio Mato un ano despois vaise carai. Está quente, carai. Ai, que se queima.
Ti non te Xulio queimas, Mato. que non lle bota la mano. Xulio Mato, un ano despois, vai intentar desmoldar o seu culán de torta de Santiago. E ten unha cara, se lle vedes a cara... Porque me queimo. Non, non é cara desto, tes cara de que tes medo que non che salga. Non, non. Salir saleu, ves? A ver. Gracias á tecnología do papel. Tecnoloxía punta. Bueno. E Un ano ahora- despois, por favor, señoras e señores, un aplauso para don Xulio Mato. Espera. Temos que ver se queda de verdad. Primeiro, vamos... Xa, Xulio, pero xa está mellor que o ano pasado. Bueno, vamos a ver. Vamos a poñer, como non, a cruz... Valle, se lide. Eu cando ti queiras, eu si queres marcho Home, con merche. podo correr máis, pero non sei como salirá. Bueno, unha cruz, Bueno, máis ou menos. bueno, Espera. bueno. E agora, Valo o que quero cortar. saber é que, señora, sí, señora... Bueno. ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! está moi ¡Qué ben. maravilla! Estou moi contento. Quedoulle clavado, está contento, mira que cara ten. Bueno, pues vamos con Merchi Rodal, mentras Xulio Mato disfruta da súa vitoria por ahora. Merchi. Aí vamos. Hola. Tartaletiñas, hincharon un pouquiño, mira esa base. Bueno, eu creo que podemos traer a Margarita xa para que vaya disfrutando disto, Veña. Porque a verdade é que dá gusto. Veña, vámonos a chamar, que veña, por favor, a nosa convidada de hoxe, Margarita de Santiago. Un aplauso para ela. Hoxe estamos ante un momento histórico, Margarita. Ti non o sabes, pero é un momento histórico porque hai un ano os dous meteron a pata nesta receita e decidimos poñelos a prova. E parece que melloraron, Parece. Vente por aquí, veña. Vente por aquí á zona de probar, que é esta zoniña que temos aquí. Aí, podes te poñer aí. E estamos vendo como está Merchi preparando as súas tarteletas, non? Sí, poñéndolle a cruz de Santiago. Poñendo a cruz de Santiago. A ver se lle queda ben. O ano pasado teño recordo que che quedara tamén un pouco así raruno, non? Sí, foi cando temblábame É moito a man. verdade que che temblaban as mans, sí. Ahora eso xa non pasa. No, nunca pasa eso. No. No. A ver, vamos ver. Moi ben. Bueno, un aplauso tamén para Merchi Rodal, porque lle quedou perfecta, quedoulle perfecta. Ahora vala cortar tamén. Sí, para que por ver polo medio, Qué non? maravilla. Qué maravilla. Así, para que por aí. Está moi guai isto porque mola tamén para as festas, facelas así en pequeno. Bueno, pois, Margarita, chegou o momento. Vai probando as dúas receitas porque tes que dar unha opinión. Veña, adiante, Vale. cando queiras. E vamos repartir cartiños. Imos ata Ourense, ata a cidade das Burgas. Ali está Consuelo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben. Estás ben? Gústame moito o vosso programa. Moitísimas Veño todas gracias, as Consuelo. tardes. Moitas gracias, de verdad. Vale. Moi contentos de que nos vexes todos os días. Mira, por 50 Claro. euriños, como se chama a receita de don Xulio Mato? Culán de tarta de Santiago. Moi ben, 50 euros que marchan para Ourense. Vale, gracias. Consuelo, un bico moi grande. Igualmente. Gracias, a chao, todos. chao. Hasta logo. Chao. Chao. Hasta logo. Bueno, Margarita, xa probaches? Xa probei. Xa probaches? Xa probei. Pois imos aló. Margarita de Santiago. O sea, quero dicir, isto é espectacular porque Margarita é de Santiago. É picheleira. Se é picheleira, probou as tortas de Santiago, que fixemos as dúas versións. Así que... Mañán é o día de Galicia, da patria. Margarita de Santiago. Quen gaña o voltas co prato o día de hoxe? Bueno, eu creo que ningún se me enfade. Vale, Vale. Non te preocupes. Para min esta é a máis tradicional, entonces voume decantar pola de Xulio. Xulio Mato saltou a noticia, parecía que non, pero sí.